naqueles primeiros días, primeiro asasinaron a Lenín, como decían antes, a Lenín Moreda, e despois, o día 10 de decembro, asasinaron a 4 membros máis da familia, fusilaron no Monte do Castro, entre eles o pai de Lenín. Inculpan a Alfonso, que non foi fusilado nese día, inculpan a Manuel Moreda Outeiral, que era o meu bisavó, inculpan ao meu avó, que eu sei que non estaba aí, porque sei que estaba tirando a ponte de Cabral. E entón o que fan é nesa causa, que é unha causa enorme, inculpan a media humanidade, non é só a miña familia, sino que aí hai como 12 mulleres, bueno, moitísima xente que seguro que non estaban ali. Non somos 12 irmáns, pero sobre todo somos, digamos, os que temos unha idade menor. Fomos os que máis soubemos de todo o sucedido, porque fomos os que máis perguntamos por qué, porque non teño avó. Pero é curioso, porque despois de tantos anos, realmente o sucedido estámoslo sabendo agora. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.